Esta era a música de Ennio Morricone, que non sei moi ben de que película é. Sei que a utilizou Tarantino na película Kill Bill Volumen 2. Ti sí que sabes que... Que música é? Non. No, que non sabes de que película é. Se outro día dixéchesme de que película era. Outro día díseno. Do Sí. Mercenario, pode ser. Do Mercenario, non o sei. Non sei que é Joe. Algo de Joe. Joe? Sí. Pois non, sei, está no título da canción, pero bueno, non me acordo. Que desastre. Por certo, tedes que decirnos a través do chat se o estades escoitando ben, se hai non problemas técnicos, se escoitades as Claro, músicas. porque pensamos que fixemos antes unha presentación e estou casi convencido de que non se escoitou. De que só había silencio cando non estábamos a falar, porque creo que teñamos aquí algo muteado. O sea que isto está se convertendo en un mini desastre, xa para empezar. En fin, da igual. Bueno, de que vamos a falar? Outra vez vamos a falar sobre a triloxía do dólar, sobre un pouco sobre Sergio Leone, os inicios do Spaghetti Western, nos anos 60. Como falamos outro día, xa un pouco das tres películas e dos antecedentes, non nos imos deter demasiado, como moito comentaremos algunha anécdota, algunha curiosidade sobre as películas, non? E eso sí, intentaremos engadir, a ver se nos deixan os ordenadores, algún contido inédito, novedoso, actual, realizado por artistas galegos, e algunha creación propia, a ver se o noso exiliado corresponsal nos transmite o seu audio o texto a tempo, porque todavía non o pasou. Sí, só tuvo 3 semanas para facelo, entón ali nesas latitudes os ritmos van a outra velocidade. E logo eso, a ver se nos une Paco e nos comenta algo así interesante, como sempre. Bueno, e agora para comenzar con esta segunda parte do podcast da triloxía do dólar de Sergio Leone, imos poñer unhas entrevistas que lle fixemos aquí a dúas figuras importantes no Morrazo. Un é un actor de películas, teatro, series e todo como que se llevote encima, Salvador del Río. E outro é un músico, artista, técnico, de todo un pouco, Anxo Graña, gaiteiro, na xuventude, polo menos, agora sí, supoño que tamén, non? Eso nunca se perde. E fixémoslle unha entrevista sobre a triloxía do dólar, un pouco ao actor, as preguntas iban un pouco cara, pois, o mundo dos actores, os directores, e o músico, pois, cara ao aspecto musical, falando de Ennio Morricone tamén un pouco. E vamos a escoitar entón esa entrevista, que te parece? Imos aló. É moi difícil saber cando, donde e como, pero seguramente eu de pequeno as vin, pero sin ser consciente de ello. E se as vin de pequeno, as vin no cine. Moaña é unha vila moi importante, e na que parece que non tiña 2 cines de 500 ou 600 espectadores. Había unha sesión doble na que sempre a primeira película era un western ou un espagueti, mayormente eran espaguetis. Logo tamén tiñamos o Cine Veiga e tamén poñía moitas pelis de culto, e estas estaban consideradas a casi de culto. E nada, aí era onde veíamos todas esas películas. Pero seguramente, sendo conscientes, vin despois en calquer televisión a deshora. Realmente non, pero por decir algunha vou a decir a última, que ademais coincide co ano no que nacín eu. Entón ten así... Igual, pues, por decir unha vou a decir esa. Por que a última e por que nacín eu aí? Que é así importante. Pues dale. El bueno, el feo e el malo, que non sei como é... como se di en italiano. A ver, que non podes decir por gusto, así unha tal, pero é unha parvada. Se basa exactamente en moitísimas escenas. Pero calquer tráiler de calquer película da triloxía esta da que estades falando, o tráiler, o que anunciaba as películas nos cines ou na época, é un compendio de escenas míticas, de trocitos, o sea, de cachiños das escenas míticas. A ver, se me preguntas como actor, o sea, a mí me da igual calquer personaxe interpretar sempre que sea un personaxe, entendes? O sea, non depende de min, e tampouco nunca eu quero interpretar isto. A min me das calquer personaxe deses e vou ali barbaramente, sempre que se son personaxe. Ahora, si o que preguntamos é así, de que queres facer e tal, eu quero facer de Clint Eastwood, joder, toda a vida. Ahora, se me dis que non fai ben nas películas e tal, pois o feo, tío, facía bárbaro, era igual o mellor actor, entendes, de todos. Pero disme, no, que Lee Van Cleef é un fenómeno, aparte dis, no, porque dá
parece que con esa cara, con esa pinta soda todo e non fai nada, igual que Clint Eastwood e tal, con esa cara, esa pinta soda todo. Pero aí está o difícil do asunto. Quero dicirche que parece que o feo fai moitísimas cousas e parece que é un atorazo e os outros que fan menos, pero son atorazos igual. E a mellor é unha característica tamén do espagueti, que os tipos fan uns tipos tan definidos, tan claros, tan tal, que dices, estes tipos son así. Parece que non son capaces de facer outra cousa. Pero pasa ya máis, eu que sei, este Klofkinski e todos estes, parece que son así, sabe? Quedaron aí con esa fotografía, con esa presencia, con esa pinta, para toda a vida. Pero bueno, eu faría de Clint Eastwood toda a vida. A ver, de Leone como director así particularmente non teño ni idea, o sea, de que tal. Diría, o sea, si él foi o que marcou a creación do spaghetti western, que se deben chamar spaghetti, pois o que é eso, de contar muitísimo coa imaxe, o sea, con dilatar todos os planos, con seguir a obxetos, o sea, en vez de seguir a personaxes ou emocións, para transmitir as emocións, evidentemente, pois sigue moitas veces obxetos. E logo, evidentemente, o apoio na música. A música está como moi por encima, contando todo, subrayando e indo un pouco máis alá do que a propia acción. A mellor era un exercicio interesante pois ver as películas de estas sin a música, a ver que era o que decía. Igual se quedaban como moi desnudas, pero non desnudas no sentido de que pasase algo interesante por quedar desnudas, sino porque non hai nada. A ver, trasladar a Galicia en western. Eu creo que se pode trasladar, se o que preguntas é que tipo de historia se podría contar nun western, pois ao mellor teríamos que irnos a algo como máis característico, pero eu creo que calquer historia se pode contar en plan espagueti. Non sei se en plan western, pero sí en plan espagueti. Calquer historia, porque é un estilo. O sea, entón ti podes escoller calquer historia conocida mismo, non se pode decir Caperucita, pero bueno, escolles Romeo e Julieta e a contas en plan western, non ten absolutamente ningún problema con todas esas características que ten, ¿no? De que si a música, que si todo o que estábamos comentando antes. Ahora, historias similares ao western, que o western era pois o que fixeron os americanos que tiñan tan pouquiña historia, entón empezaron a mitificar e a darlle unha épica á súa historia, pois contarlo desde o punto de vista pois dos malos, que o mellor eran máis interesantes, ainda que sempre estaba ali o ben para acabar todo ben. Pois aquí temos moitas, e o mellor unha delas, pois temos todo o narcotráfico, toda a historia do narcotráfico. Aí hai supervillanos, super malos, xente que fai mal, xente que fai ben, e que nos leva a todo iso. Hai mortes, hai pasión, e hai tamén historias interesantes. O mellor o que tiña que pasar era que pasaran, pois que pasa un tempo para ver todo isto do narcotráfico con un pouco de distancia, porque o mellor estamos así, temos outra implicación emocional, non? Velos agora así, que son malos, e fixo moi mal na sociedade e tal, pero o mismo que facían os forajidos do oeste, non? Que lle facían moi mal o telégrafo, o tren, bueno, aos bancos, que era onde estaban todos os pequenos aforradores, quero dicir, sin embargo, os mirábamos como simpáticos, non? Pero igual que podemos ver agora o do narcotráfico, entón non nos entran dentro desa épica, pero iría por aí. Exactamente o mismo que outras historias de malos que se levaron nas películas que os fixeron moi boas como os piratas. Os piratas eran sanguinarios, eran malos, malvados, e sin embargo estamos fartos de ver películas de piratas e todos queremos ser piratas. Ou de vikingos. A ver, é unha pregunta que podía estar aquí media hora ou 5 minutos tirando dela. O sea, seguramente o espagueti, pero seguramente eso levades falado ou desfalar, é un subxénero, é unha derivada do western, non? Que pasa que pois ten unha serie de características que a particularizan, non? Daí a decir que é mellor ou peor, pois aí xa, pois cada un ten os seus gustos, as súas opinións. Eu creo que é moito mellor, que supera o western en xeral. Pero por unha serie así, porque vai un pouco máis alá, e porque non é só que crea un subxénero en canto a temática e tal, senón que o que fai é darlle un estilo de facer. Un estilo moi basado nas imaxes e, sobre todo, seguramente, cando falei despois músico do Vilán e tal, tamén o tema da música, non? De como non só contan coa historia, senón que contan coa música e contan coas imaxes. Podría ter algo que ver co cómic tamén, porque parecen viñetas, pero viñetas en movimento, viñetas dilatadas, viñetas así moi largas, e con a música toda moi potente que vai subrayando e que vai levando toda a acción, todo o peso. Bueno, é moi evidente, ¿no? Que hai moitísimas escenas sin texto, e, o sea, de moitísimo tempo con 4 vocablos, e que contan máis ou mellor que tal. Despois de cada temática, evidentemente, se separa polo tema de que non son estas historietas así romanticonas e tal, ¿no? Contan historias de máis de villanos e de xente mala. Bueno, en canto a opinión, pues me parece ben.
Pero, sobre todo, sí que me parece muy de destacar, visto actualmente y en comparación cos westerns clásicos de Ford e cos westerns clásicos de Hawks, sí que me parece que hai un momento no que hai unha viraxe cara a cultura popular. Non unha viraxe cara a cultura popular, senón a inversa, que a cultura popular vai un pouco seguindo as pautas que marcou Sergio Leone nestas tres películas en concreto. Por unha forma de utilizar a montaxe, por unha forma de utilizar a música, por unha forma de utilizar a acción. A acción pasa a ser casi como cómics, donde esa cultura do cómic, donde hai planos contra planos, donde parece que se dice moitas cousas con moi poucas palabras, donde se crea unha cultura do superhéroe urbano, distinto, unha forma de mitificar o crepuscular moi interesante. Me parece que eso tamén hai algo aí de cultura de videoclip antes do videoclip, porque os videoclips como tales non existían no 65. Pero me parece que genera toda unha cultura que nace aí. Despois podemos ver todas as montaxes posteriores, todo o que implicou ata chegar á televisión. O sea, a televisión bebe directamente desa forma de facer e desa forma de poñer a cámara, desa forma de narrar de Leone. Esa cosa casi cutre, casi proto-punk, porque basease no sinxelo para facer algo excesivamente grande, mitificando o máis pequeno. Bueno, me parece unha cousa delirante. Como se pudo chegar a eso dunha forma casi tan sin buscalo. Teño a sensación de que estás vendo a primeira película e que son uns tipos que estaban como por ali e que dicen, bueno, vamos a rodar isto porque fai 2 anos vi unha película que me gustou un japonés, vamos a facelanos. Entonces, a partir de aí, de cómo se puede generar toda unha cultura visual e audiovisual e musical despois, me parece unha cousa genial. E tes algunha escena que destaques por calquera razón por encima das demais? O que lembres así por algo? No especialmente, porque non lembro ninguna, realmente. Pero sí que me quedo un pouco con ese plano contra plano picado, esa forma de poñer a cámara, esa sensación de que a música está introducida de esa maneira, donde non sabes diferenciar onde empeza donde acaba con ese plano contra plano picado, esa forma de poñer a cámara, esa sensación de que no nivel musical, a música non parece facer ningún gran alarde ni sinfónico, ni moito menos, non é todo como moi de andar por casa e de algún xeito todo se conxugou para crear algo realmente estéticamente maravilloso e algo moi rompedor nese momento, que chega hasta bueno, me parece, en principio me parece ben e non sei exactamente se por algún motivo extraño, por algún tipo de acordo entre eles decidiron facerlo así, aínda que sí que me parece que implica que no resultado final esa preponderancia que hai da música, esa sensación de que a música está casi por encima do resto, pode ter moito que ver con eso. O sea, que non estamos falando de música incidental específica, sino de temas feitos con unha estrutura musical completa sobre a que son as imaxes as que van por encima. Bueno, sí, realmente que para un músico me parece unha fortuna poder traballar así e nese momento, susto con estas películas e todo o que implica para a cultura cinematográfica e musical da música dentro do cine, me parece unha sorte especial e única para que Morricone empezase en tan buque. No, realmente, bueno, podríamos decir que como referente nos podría parecer o Silvo e este tipo de cosas. Sin embargo, sí que me chama moito a atención en tempo e forma a utilización do soundtrack, máis alá de que un tema me pode gustar máis que outro, a maneira na que se introducen todo ese tipo de sonidos como os tiros, campanas, relojes,
todo este tipo de sonidos extraños e que, de certa maneira, no cine anteriormente, non sei se se utilizaron así, pero desde logo que si en algún momento hubo un punto de inflexión donde o soundtrack tuvera algo que ver coa música máis alá de coa parte visual, foi este. O sea, o soundtrack é parte musical. E dentro da música non é un elemento calquera, é un elemento casi máis importante que a música en sí. A utilización de todos esos efectos que pasan a ser cultura popular desde ese momento hasta ahora me parece pues, algo visionario. Considero a Morricone como icono da música do cine. Non só porque por la trilogía do dólar ni pos traballos con Leone, porque non esquezamos que Morricone con Leone fai Eras una vez en América. O sea, que estamos hablando de palabras mayores. Morricone é un icono pola forma de utilizar músicas realmente en apariencia moi sencillas, para nada estridentes, e que teñen unha capacidade de conectar coas historias increíble, unha emotividade fora de toda outra proba que se poida pasar. Para mí me parece que son músicas emotivas. Non podemos deixar de recordar bueno, o que implica La Misión, por ejemplo, a música de La Misión, e para min, por encima de todas as demais e por encima dos spaghetti westerns e me vais a perdonar, sería Cinema Paradiso, que é como a sencillez, aparentemente unha sencillez musical, esconde a un maestro e como todo eso chega ao espectador dunha forma na que é imposible que despois podas esquecer ese traballo. O sea, eu creo que é imposible que poidas diferenciar o silbo das imaxes, ou que poidas diferenciar esa melodía con La Misión. Bueno, me parece un absoluto mago. Ese punto de partida realmente... A ver, é moi difícil saber cando, onde... E aquí estaban as entrevistas, parece que entraba en bucle outra vez Salva, que quería insistir en decirnos algo máis, pero non, Salva, xa dixeches todo o que tiñas que decir. Interesante opinión dun actor, director, etcétera, e dun músico, porque nos van a comer coa súa opinión. Nós non podemos decir nada máis, ni mellor. Bueno, eso dilo ti, eu creo que podemos opinar como calquera outra persona, así, con os nosos pouquísimos coñecementos. Pero podemos opinar, que pasa aquí? Sí, ahora parece que temos unha persona desde Catalonia. Que tal? A ver, espera que o desmuteo. A ver, Hola, hola. estás por aí? Sí, penso que sí, escoitadesme. Bueno, a ver, se aparece. Está como con na tele, ¿no? Que dice, hola, no, na radio pasa moito. Manola, non me estás escoitando? Sí. Menos mal que o noso tempo non vale tanto como da tele. En calquera caso, se se conecta Francisco por aquí, pois xa lle damos a benvida, porque nos facía falta ter un tertuliano. Ah, mira. Ahora estamos escoitando. Se basa exactamente... Ah, no, era Salva outra vez. Pero a mí non me escoitades. Ahora sí, ¿qué tal, Fran? ¿Qué tal, Fran? Hola. Por aí, por Cataluña. Nada, aí que con isto sacase unha república, debe ser que están cortando as comunicacións e... Sí, que o firewall do Ministerio Interior da Generalitat. Entón, digamos que se volvemos a empezar, volvemos a presentarte a ti, preséntate. Hola, eu sou Fran. Hola, ¿qué tal? Moi ben. E como se nota que non está Camaño? Estamos fallando a propósito para decir Camaño, botamos de menos, porque aquí non damos pé con bola. Bueno, efectivamente. Estábamos a falar da triloxía do dólar do señor Sergio Leone e agora, aproveitando que está Fran, vamos a falar de aspectos que teñan que ver non con cada película individualmente, que deso xa falamos con anterioridade, no primeiro podcast que colgaremos os dous no iVoox, colgaremos os dous xuntos, así que tampouco hai moito problema. Agora vamos falar de aspectos que teñan en común as tres películas. Aspectos de guión, por exemplo, como pode ser esta teoría que hai, vou a lanzar eu así o primeiro aspecto, esta teoría que hai de que a personaxe de Clint Eastwood nas tres películas é a mesma personaxe, non son como tres personas diferentes, é a mesma personaxe. O home sen nome, non? Sí, home sen nome. Que vos parece esta teoría? Porque entón, eso, como sería a orde cronolóxica das películas?
Empezaría na guerra, quizáis. Sí, empezaría na primeira, o bo, feo e malo, porque é cando atopa o Poncho hacia o final da película, non sei se vos dades conta, cando cruzan a ponte famosa, que xa falamos dela, de como o rodase desa escena da destrucción da ponte foi un pouco accidentado, pois aí, tras cruzar a ponte, é onde atopa Clint Eastwood o Poncho, mítico del, que levará nas dúas seguintes películas. Penso que a segunda, por orden cronolóxico, sería a de Por un puñado de dólares, non? Non pode ser? Sí, o de Por unha mancha de dólares. Aí xa se supón que perdeu todos os cartos, ou os meteu nun banco, ou O forrador vai metendo todo no banco. E a última sería A morte tiña un prezo. Ou Per cualquier dólar limpiou. Entón, que opinas ti, Fran, desta teoría? Porque está bastante extendida, non? Sí, pero bueno, tamén ten en conta que é unha teoría un pouco forzada e inventada polos fans a posteriori. É como esta teoría de que James Bond non é unha persoa, senón é un nome que se vai intercambiando a cada un dos agentes secretos, e con iso explica que é así. Sí, claro, é así. Pois se podemos tomar en serio esa teoría, pois é tan válida como a do home sen nome. Que realmente ten uns apodos diferentes en cada unha das 3 películas, polo que eu lembro. É dicir, nunha é o loiro, noutra é o manco e noutra é o estranxeiro, creo recordar. Sí, nunha é Joe e outra é o manco. Sí. Entón, bueno, que ten un alcume, non ten un nome propio, digamos. Pero creo que son aí moito... É como Gandalf. No norte chamanlle dunha Gandalf, no sur chamanlle Mithrandir, no este non sei que, no este non sei cando. Pois este igual. E aparte ese Joe pode ser como un Pepe ou Manolo. Manolo, Johnny. Chiño. Johnny. Entón, sí, continúa, que te interrompí. Decía que a cuestión que de todos xeitos, como tamén xoga un pouco o Sergio Leone inda que dá a volta ao típico do western clásico, sí que daquela maneira crea unha nova mitoloxía, ou engade elementos da mitoloxía do western. Entón este é un pouco un estereotipo, un arquetipo, o personaxe de Clint Eastwood, que se ven innovador ao longo das películas, acaba véndose que non ten tanto volume ou non é tan tridimensional como se podía un pensar. Non sei que opinades. É que se nos cortou un pouco aquí, non te escoitamos. Non me escoitaste, estou que repetilo. Decía... Non estamos seguros de que te escoita xente. Non sei que te escoitamos. Ese é o tema. Te escoita. Sí. Si non, preguntamos aí aos espectadores. Alguén de chat, que se me escoita, que diga, escoitamos a Fran. A ver, eu creo que é interesante a teoría, porque polo menos dalle unha continuidade ás 3 películas, que cambia a orden, non? E é interesante, sobre todo, explicar que pasa con este home, por que se adica ao que se adica despois de ganar toda esa cantidad de ouro, ¿no? Que ganan. Pero iso que decía, o que decía eu, non sei se mo escoitastes, así que vou a repetir. Eu creo que o que xoga un pouco Leone coa persoa esa é añadir un novo elemento na mitoloxía do western. É un estereotipo, un arquetipo, que non por iso se repite, inda que é innovador no western, sí. Realmente un personaxe que non é nada tridimensional despois ao longo das películas. Eso comentábolo aquí na previa da grabación sobre o duelo final da primeira película de Por unha mancha de dólares. E a mí se me ocurría que anticipaba ese arquetipo de home sen nome, un pistoleiro fantasmal, fantasmagórico, ¿no? Que realmente se representa no duelo, cando aparece con esa chapa, o estilo de armadura que utiliza, e que se levanta, unha vez que dispara a volonté, o este rojo, un dos irmáns rojo, ele se volve a levantar, é como un morto, ¿no? Que revive, e digamos que a mí se me ocurriu a idea de que, en certo modo, anticipa ou encarna ese elemento logo se explorará máis a fondo noutros espaguetis do propio Clint Eastwood, como a de Inferno de Cobardes ou a do Xilete Pálido, nas que aí xoguetea co que diste, co rollo fantasmagórico de realmente si ese protagonista está vivo ou é unha fantasma ou voltou da morte, unha cousa aí un pouco
un pouco extraña e fantástica. E tamén estou recordando agora, creo que os propios produtores, cando miraron o éxito que tiña a primeira da triloxía, xa intentaron encanar, ¿no? Intentaron colocar, pois eso, o home sen nome, como se houvese unha continuidade. De feito, haina, porque, a ver, collite un pouco así polos pelos, pero sei que hai unha certa continuidade, por lo menos de estilo, nas tres pelis. E o papel que representa é exactamente o mesmo. Sí. Tamén había outro elemento que era, por exemplo, o tema do manco, é dicir, non sei en cal das pelis, pero na primeira lle pisan a man depois de darle a malleira, este gordo, o colega de un dos colegas do Rojo. Bueno, un esbirro. Un esbirro, este home que así moi gordo. Que aparece nas tres pelis, por certo. Entón, lle pisa a man e susto, na seguinte peli, creo que aparece con esa man ao xeito de manco. Entón, non sei se o fai a propósito como especie de así de guiño, ¿no? O propio director, non o sei. Bueno, e ben o feito aparece 3 veces, con problema no ollo nas 3 películas, ¿no? Sí. Home, de todos xeitos, non sei se iso vai marcado algo que si aparece en moitos spaghetti westerns, nos de Leone e noutros, e incluso sae na peli que dirixiu Marlon Brando no western O Rostro Impenetrable, esa típica escena de torturar o heroe, que o emparenta un pouquiño co rollito un pouco de Jesucristo, e logo aí, despois de sobrevivir a esta tortura, é cando vence. Non sei se van por aí os tiros. Sí, ahora me acabas de dar como unha idea de asociación de ideas destas espectacular. Estou recordando Alégrome. A Franco Nero. El de Django. En Django, no, bueno, sí, en Django sí, por unha parte, pero nesta... En Django, entre outras, se repite moito ese spaghetti western. O de torturar o heroe, o de deixalo a veces casi inválido. O exemplo de Django é moi bo porque lle destrozan as mans por completo, pasan os cabalos por enriba, e ao final casi non é capaz de apretar o gatillo do revólver, ten que inventarse unha cousa extraña que non vou a desvelar para poder estos, Francisco, chegar ao vaite matar porque o estás interrumpindo seguido. No, é que ahora me estabas cortando porque non iba por Django, era por... Joder, ahora xa non me acordo. Esta que ten con Castellari, na que... Kioma. Kioma, sí, Kioma, exactamente. Que, por certo, só recomendarei, pero un dos mellores spaghetti westerns, e ademais de Castellari. Sí. Nunha desas escenas o crucifican, ¿no? Nunha roda dun carro. Sí. Aí un pouco tamén. Queda. No, pero aí está, hai unha alusión a Conan o Bárbaro. No, que Conan o Bárbaro é posterior, cando crucifican nunha árbore. Nada, perdona. Unha figueira. Continúa. Sí, era eso que quería decir. Vale, algo que engadir, Fran? No, de principio falamos do personaxe falamos... Non sei, non, de principio non. Moi ben. Podemos falar agora algo sobre o estilo cinematográfico do señor Leone. Xa adiantaban na entrevista estes dous, pois, Salvador e Anxo, un pouco acerca do estilo de Leone, ¿no? De prolongación no tempo, dilatación dos tempos nos planos para engadir tensión. Está preguntando Anxo se a él se lle oye, no, eu non te oio. Ahora mismo, ¿no? Na entrevista, sí. Que opinades do estilo de Leone? Si ele é o creador realmente dun estilo ou non? Ou bebe de outras cousas e copia? Creo que algo se comentou nunha das entrevistas sobre a relación co cómic, que eu lle abeso. Entendo que... Escoitaste a entrevista? Si, escoitei, cheguei ao final de todo, escoitei algo. Pois decía que sí que houvese un parentado co cómic. Eu me imagino que, sobre todo cos fumetti, que son estes cómics italianos, que había nos anos 40, 50, 60, pero incluso parece estar emparentado, inda que probablemente non o estea porque é moi difícil que esa relación, cos mangas. É dicir, esta dilatación do tempo que decíamos é moi típica do manga, onde a veces podes toparte páxinas de escenas nas que realmente a acción non avanza tanto. Isto é unha conversencia adaptativa, ¿no? Sería cada un polo seu lado chegou a iso, pero bueno,
Pero Ademais, non chegaron a Europa. Creo que comentamos no outro podcast que estaban chegando a Europa precisamente, ¿no? Nos 50, 60 pode ser, os mangas. no, Bueno. o manga ata os 80 mínimo, porque incluso o manga moderno en Xapón xa é nos 70 cando empezaba a aparecer estas de samurais del lobo solitario e o Non sei seu onde estaba Cachorro, e Lady Snowblood. Non sei onde estaba a fin, que falamos de manga. Sí, me perdí un pouco. Pero... Bueno, me estaba acordando ahora tamén de Freezer versus Son Goku, ¿no? Que se prolongaba, se dilataba. Pero E eso... o terceiro era ten unha super arma super poderosa e aí... Bueno, pero aí creo que xogan máis co cliffhanger de capítulo en capítulo que igual que os partidos de campeones que duraban A veces nun capítulo de Son Goku todo o que pasaba era que o fume tras unha explosión nuclear se disipaba. Sí. Era todo o que pasaba nun capítulo, mentras os outros pensan ou algo. Sí. En todo caso, voltando á influencia do cómic que vexo eu, aparte de que incluso a violencia que é moito máis explícita que no western clásico, pero é un pouco é máis explícita, pero non por iso máis real, é casi un pouco máis de cómic, de cartoon, por así decirlo. E por outro lado, o que tamén se ve, por lo menos penso, teño oído algúns críticos, na maneira que ten Leone algúns non sei como explicalo. Por exemplo, na escena na que no bo, feo e o malo, o feo, pois se topa aí coa bolsa de moedas e tal, e logo se abre o plano e está apuntando da cabeza o Clint Eastwood. Si fora na vida real o miraría de sobra, pero como se fose un cómic, ata que non se abre o plano non se dá conta do que está pasando. Entón é un pouco, eu vexo un pouco cómic nese sentido en diversas... Sí, pode ser, pero bueno, creo que os cómics que máis se parecen ao Spaghetti Western son posteriores ao Spaghetti Western. O sea, non é que o Spaghetti Western sexa unha copia do cómic. Pode beber algo de tipo de viñetas ou así, pero en canto a narrativa non creo que sexa de cómic. Bueno. No, hai doucha razón, non tanto narrativa, pero sí a maneira de tratar certos encuadres. E algúns encuadres, Certo movimento de cámara, sí. O eu vexo moi cómic. Sí, porque no cómic moves a cámara, hostia. Que iba a decir eu? Bueno, deixamos o tema do cómic un momento porque vou a decir eu unha cousa que creo que bebe Leone, pero é unha suposición miña, así un pouco extraña. Eu creo que bebe un pouco, pero así como moi de refilón do expresionismo. Do expresionismo non tanto do cine, do expresionismo do cine alemán, sino como do expresionismo pictórico. Alemán, de Kirchner e esta xente. É que no cine non miro tanto ese xogo coa iluminación, que o escuro e o claro, que ten o expresionismo, que se ve no noir, non o vexo no Spaghetti. Por ese lado, non, claro. Destos planos que hai no Spaghetti Western moi típicos, que se utilizan moito máis pois nos duelos finales, que é onde el expresa toda a súa, non sei, maxia como director. Pois nestes planos, non sei se vos fixades, sempre está todo como exagerado. As profundidades de campo non son naturalistas, non? Porque está un frente a outro, pero igual lleves a man a un e o outro velo ali ao fondo e está no quinto pimiento. Despois, estes primeiros planos que hai dos personaxes, os personaxes son todos, sobre todo os secundarios, como moi exagerados, non? Teñen esos caretos totalmente, non sei, embrutecidos, sucios, eu diría que angulosos, non? Que é o que me leva a ese expresionismo, que marca todos os ángulos, marcas para ofrecer unha maior expresividade, e son rostros estos do Spaghetti Western que ofrecen un mogollón de expresividade sin facer nada. Están os tipos aí quietos, miras o primeiro plano dun fulano e dices, mi madre. Unha expresividade entre comillas, porque son a hostia de expresivos e carismáticos para un primeiro plano, pero para pouco máis. É dicir, non mudan de careto. Non sei se me explico. Son cadros expresionistas. É que eu casi que o relacionaría máis ou mellor con unha imaxinería religiosa, coas
os macacos que poñen no Pórtico da Gloria ou ese tipo de retábulos representando pois a pecadores ou a demos. O viro máis entroncado con esa, xa que falamos coa pintura, máis cunha pintura religiosa casi do Renacemento do Barroco. No, sei, porque esos cadros expresan sempre movimento, xente retorcéndose, ¿no? Este tipo de historias. E aquí suelen ser personaxes moitas veces hieráticos, ¿no? Están totalmente quietos e con nesa quietude expresan mogollón. Pero ahora é o que me quero referir. O que decía Francisco, me estaba acordando eu de Caravaggio, porque tiña fama de que utilizaba... No, a ver, polas caras dos fulanos. No, que é outro expresionismo e Caravaggio, porque este utilizaba personaxes do seu mundo, conocían a taberna, pues, prostitutas, mendigos... Que conocían a taberna. Entón, digamos que el tivo un problema coa iglesia, cos que o patrocinaban, porque non lles gustaba que esta xente aparecese nos cuadros. É dicir, eles preferían non sei se un modelo, pero se unha cara un pouco máis idealizada ou, sabes, un pouco aí por aí. Non sei se aquí, digamos que o éxito foi o casting, é dicir, colleron xente con moita expresividade. E iso precisamente non é fácil, porque non creo que sexa fácil ter unha escena... Pero despois como retrata tamén, Claro, porque como se ensucia e como retrata, poñendo a cara... Pero é moi difícil ter unha escena con 4 ou 5 tipos que non dicen nada e conseguir que a escena teña intensidade, teña emoción. Claro, a máxia da montaxe deste hombre. En contraste con, por exemplo, estaba vendo, non sei se foi onte ou non tronte, esta peli Elysium, con Matt Damon. Sí. Me parece un bodrio horrible, porque o director ten un tratamento de imaxe do momento de cámara, etc., horripilante. Entón, estaría como noutra antípoda. Bueno, horripilante según ti. Según eu, claro, por suposto. Pero vamos, que digamos que a Leone non lle pegaría eso de cámara en man, vibrando e eses cortes de metrase tan escandalosos. Tampouco se facía daquela, igual se o pillas agora despois. Sí, se facía nos 60, está un pouco de moda, ¿no? Montase así sincopado, collería un pouco Peking para... O dos zooms e tal, dis. Bueno, sí. A min, o zoom a min lembrame os 70, as películas chinas, pero bueno. Bueno, que máis podemos decir acerca da triloxía? Ocúrreseche algo máis? Pois non, porque aquí temos nas notas, estamos intentando decir algo máis, pero non temos moito máis que decir sobre as localizacións. Por exemplo, vou decir unha pequena cousa que seguro que non tens no guión, pero que apenas saen, por non decir non saen, personaxes femeninos. Que, por exemplo, trata un pouco despois León en Ser unha volta en el West, sí que aparece o personaxe de Claudia Cardinale, que sí que ten un protagonismo na película. Pero nas películas da triloxía que directamente como que non existen. Non os hai. Eso creo que falamos en algún podcast ou uno que fixemos. Sí, sóname de falar. Eso creo que xa falamos. É unha leita de nabos que esas películas, non hai mulleres. Sí, pode ser no de Conan, o mellor, que falamos de que era un mundo, prácticamente un mundo de homes, un mundo que él creaba na súa infancia, ou Howard, non sei, creo que falamos. O cine casi sempre é un mundo de homes. Por exemplo, antes que citamos a James Bond, as mulleres en James Bond, bueno. Pero un pouco floreiro. Pero que, por exemplo, en concreto no Bono, Feo e o Malo, que prácticamente parece que non hai, que non existen. Así como aparece no flashback a filla ou a irmá de Mortimer, ou por unha mancha de dólares aparece esta muller que manda como se chamamos que non eran os rojos a outra familia. No, bueno, pero malo parece que non hai mulleres. Directamente parece que non hai mulleres. Ou non lle topamos unha explicación, ou digamos que achacamos a que o autor o facía porque el creou ese mundo. Home, quero retratar un mundo así duro, violento. Igual tampouco as mulleres non lle cadran tanto nese mundo, non sei. Non sei, por lo menos daquela fijo que non. Pero sí que había, decir, en calquera western sempre había algunha muller que tiña un peso importante. Pero sí é certo que no Bono, Feo e no Malo non hai ningún. Non hai prácticamente. Pensad, intentad lembrar e se as hai están de fondo. Sí, non me sale ninguna. Estabas a falar, Finín, das localizacións, que estas pelis rodaron moitas en Almería, non?
Almería, creo que tamén se rodara en Madrid, E por Burgos tamén. Monegros, pode ser, o deserto. Sí. Claro, que teño flashback como déjà vu, é dicir, creo que estou dicindo cosas que xa dicen. Non me estou acordando dese canón que salen 1.000.000 de spaghetti westerns e cando ves, estes son, mira, aquí se apareceron, estes se pasaron, sabes? Vas reconocendo as localizacións porque deben de ser 4 sitios. Tamén hai unha moi típica que é unha especie de mina ou poza, non? Non sei se recordas, Francisco, unha excavación, unha mina ao aire libre, unha canteira. Sí, pode ser. Hai, por exemplo, onde o duelo final do bo e o malo, que é o cemiterio de Sad Hill, houve un crowdfunding fai uns anos para un pouco recuperar esa zona, que ahora non me lembro onde, pero non é Almería, é noutros lados. E entón tú podías participar dese crowdfunding e dabas pasta para lanzalo e aparecía o teu nome nunha das tumbas. Porque un pouco ese crowdfunding era recuperar ese cemiterio para como monumento ou... Como, canto? Canto dices, ti? Eu non digo nada. Bueno, vamos rematando aquí este pequeno bloco que acabamos de decir ahora. E vamos a dar paso a unha música do señor Ennio Morricone, como non pode ser de outro xeito, e continuaremos falando deste tema que nos apaixona. Adiante, música. Escoitábamos a canción, se non me lembro mal, como se chamaba esta canción, A Éxtase do Ouro. Éxtase do Ouro, do bo, do feo e do malo. Sí, que sale do gran guiosísimo Ennio Morricone. E isto, primeiro vamos a facerlle unha pregunta ao amigo Fran, porque Fran tiña uns deberes que facer, que era escribir un texto en col. Envieixos por correo. Ahora, tarde, mal e arrastro, pero envieixos por correo. Como que agora? Entón, pois non temos eso. Se o tes aí, podelo ler. É unha opción que che damos. É que o teño grabado. Tes un MP3 no correo. Teño un MP3 nun correo. Pois, mira, irá no iVoox, porque agora no directo non nos vai a dar tempo. Xa estamos bastante sobrepasados nós coa nosa ignorancia digital. É baixalo darlle a play. Que nos falta... É baixalo darlle a play, Non reconoce MP3, vai por WAV. Son cousas técnicas e non se poden facer. Non se pode por... Xo poño aquí a sonar, desde o outro móvil, se queredes. Non, porque non se escoita moi alá. Non, Gary de seguición, non hai problema.
Sí, é un extra que teñen, un bonus track para os que escoiten o rollo despois en iVoox. Pois iso, así a xente pode revisalo de novo para que lle quede ben aprendido toda a lección. Sí, Pero contanos así moi brevemente que é o que escribiches para que a xente teña ganas de escoitar. Pois é un pequeno contiño, tampouco demasiado longo. Aparte puse por detrás a música para ambientarme cando lin, a música da banda sonora de El Chuncho, quién sabe, que é de Ennio Morricone, é boísima, unha peli dirixida por Damiano Damiani, protagonizada por Jean-Marie Volonté, na que fai dun revolucionario, que, bueno, é un pouco aí embarcado por un... Pero te estás dispersando. Non digas spoilers. Non digo moito máis. E simplemente fago un contido no que tamén é conto unha escena típica de Spaghetti Westerns, como decía Firín. A veces tes un pouco de diabús cando xa miras moitos Spaghetti Westerns, que é a típica pois de unha banda de cuatreiros que vai achegándose pois a un desfiladeiro e hai alguén que os está agardando. E non digo máis. Moi ben, pois animamos a todos os ointes a descargar a versión en iVoox e a comentar. Mira, vamos a facer agora unha pregunta moi seria que aquí nadie nos contesta. Se hai alguén escoitando, que nos diga se lle escoita a Francisco. Porque pode parecer que estamos falando Finín e máis eu solo, despois facemos pausas así un pouco longas, pero que está Francisco falando tamén con nós. Pero non sei por que temos a dúbida de que non sale. Que é eso que sonou aí? Fun eu sin querer, que estaba oíndome por outro lado. Vale. Continuamos. Continuamos entón. Agora toca falar un pouco do western. A ver, o Spaghetti Western faise por algo existe ese xénero que é unha revisión, digamos, dun western anterior. E vamos falar un pouco de onde ven o western, de onde sale este xénero que é un dos xéneros, pois, que máis películas se fixeron, non é certo? Fin, que nos contas? A ver, en principio, xa o propio cinema naceu co western. Estaba acordándome deste director, pode ser Cooper. Da igual, que estou lendo o chat ao mesmo tempo e non podo. Anxo, sempre estás aquí atribulando. Da igual. Estás solo. O caso que xa nos tempos de Edison e dos inicios, dos pioneiros do cine, xa se tomou como un tema máis ou menos actual daquela, porque estamos falando de finales do 19, principios do 20. Entón serían westerns contemporáneos, máis ou menos, non? Vale, chego nos noticia de que se lleva un pouco máis, non coa calidade que desesaría. Tamén... Deixame acabar, Fin, e despois falas ti. Veña, fala. No, retomando un pouco o que comentaba Salvador, no tema da idealización do western, os americanos colleron esa súa historia, que era a historia máis recente que tiñan, porque non tiñan moita máis, e a foron incorporando como unha narrativa, e ao mesmo tempo foron idealizando. Sempre había uns bons, sempre había uns malos, mitificando, non? Quitándolle a mellor certos aspectos, un pouco máis sucios, un pouco máis feos, e metándolle outros. Pero desde que naceu ata o momento en que estamos aquí nos Spaghetti Western pasaron moitísimas cousas, non? Eu quero introducir tamén un aspecto importante que é estas novelillas, non sei se falaches deso porque non te escoitei ahora mismo, todo o que dixeches non te escoitei casi nada, pero estas novelillas que había da literatura pulp fiction, dos anos 30, por aí, un dos xéneros fortes desa literatura era western, precisamente. E de aí tamén... Perdón, como? Iba a decir que incluso antes, nas Nine Novels do século XIX, se comeza con temáticas do oeste e aparecen as primeiras novelitas protagonizadas por Buffalo Bill, logo se van introducindo estes personaxes tipiquísimos do western, que si Wyatt Earp, que si Billy O'Neill, que si Jesse James, se van incorporando estas Nine Novels que foron as precursoras do pulp. É onde se mitifica un pouco todo, non? Van mitificando os personaxes, que realmente tampouco eran para tanto, non? E, de feito, mencionamos no noso podcast sobre Howard, se non equivoco, e tamén no de Lovecraft, que ele escribiu daquela as súas revistas pulp, non? Relatos sobre western, non? É dicir, ele incluso se meteu no tema. É dicir, que estamos falando de unha literatura ou dun subxénero literario, de algo de consumo
Popular, era algo popular. ¿no? Por eso despois, Barato. Por eso despois este xénero se fixo tanto, porque era un xénero moi popular en Estados Unidos. E que dá pé a incorporar calquera argumento, decir, o que decías algo tamén, ¿no? Podes falar de calquera cousa ambiental no western. E, repito, mencionaremos despois, a ver se non se nos esquece a Estefanía e La Fuente, ou Estefanía e La Fuente, que facía algo parecido. Sara y Mago, que facía algo parecido, pero en español, ¿no? Sí, a César Mallorquí tamén, que inventou o personaxe del Coyote. Sí, bueno, pero eso é como 40 anos despois, ¿no? É dicir, que xa temos como un corpus, ¿no?, de western enorme, gigantesco, desde os xa míticos e super ben conocidos dos anos 30, é dicir, a diligencia de Ford, e tamén vamos a meter a Hawks polo medio, ¿no? Grandes directores que se esplayaron, ¿no?, a dirixir grandes westerns e a crear un xénero, ¿no?, a darlle forma, ¿no? Ahora que dixeches a Ford, que ahora que nombraches a Ford, viume a cabeza un chiste do amigo Iván, ¿no? Que era un gran director, John Ford, ¿no? Sí. Pero o seu irmán Roque non se quedou atrás, que me tuvo queixo. Vale, xa está, perdón. E a versión coche tamén había outra. Sí, Henry Ford e Roque Ford. Vale, nada, sigue. Perdón, tú me flagelando aquí. Non, decir que estábamos... Mira, aí teño que apuntar a Griffith. Non me quero esquecer del, do Nacemento dunha Nación. ¿No? Película... Griffith, que foi o creador, por así decirlo. Racista, por onde. Pero super guai esa peli. Está moi guai. O Ku Klux Klan son os heróis nesa película. Sí, pero está moi ben feita a peli. É moi entretenida. Griffith é este que fixo atraco e roubo un tren, ou ese foi Porter? Non, ese foi Porter, ese foi un pouco anterior. Sí, é nos comezos do cine. É dicir que si temos como referencia a Griffith, que foi prácticamente un dos que creou a narrativa do cine tal e como a conocemos, ¿no? Digamos que botaríamos un pouco en falta un western soviético, que seguro que existen toda esta xente fixo algo parecido. Bueno, por Siberia, pode ser. Por Siberia ou por... Hai certas películas desa zona que lle chaman esterns en contraposición a westerns e que realmente son como a westerns pero na estepa. Temos a nosa enciclopedia Fran aportando todo tipo de datos. Non será esta que me recomendaches ti, que eu recomendo a xente, que é o número 43, pode ser. Ahora fazme dudar se era 43 ou era 51. Bueno, 43, non vamos a dar spoiler, pero que a peli é durante a Guerra Civil que hai despois da Revolución Rusa contra bolcheviques e mencheviques, e entón hai a protagonista unha muller, por certo, o cal era a hostia de innovador, e da que, bueno, no cine soviético non tanto, e realmente ten pois elementos que parecen de western, inda que é iso ambientado pois na Rusia da Guerra Civil de finais dos anos 10, principios dos 20. Está moi ben, a recomendo. Sí. Sigue falando, Fran, porque marchei un momento e volvín. É dicir, que de todo isto... Isto é certo, marchei un momento e volvín. De todo isto tamén se fala de que xa a finales dos 50, sobre todo, eu creo que xa entrando nos 60, entra como un pouco en declive o tema ou a temática western, un pouco tamén a par do declive dos grandes estudios, dese sistema de producción, ¿no? Clásico. E eu sí que, pola experiencia personal, os westerns que xa aparecen nos anos 60, por lo menos os westerns de Hollywood, xa empezan a pinchar un pouco. É unha fotografía, é dicir, na propia imaxe, o tratamento, ¿no? E aquí é onde nos chega este home, Leone, que traballara, como dixéramos antes, no Peplum, que era o que estaba en boga, ¿no? A finales dos 50, as pelis de Manos, Espartaco, Cobadis, todas estas. E el, como posibilidade personal, xa fixera algún, ¿no? Dixéramos na primeira parte do podcast, pero agora fai unha obra de seu, ¿no? Como pude influir nel a experiencia do western? Bueno, primeiro copia a Kurosawa e despois así que fai unha obra de seu. E de todos xeitos probablemente faga un western por encargo, porque xa se facían westerns en Europa antes a primeira película de Sergio Leone western. O que pasa que ainda sí, moi todo son un pouco unha exploitation ou copia do western máis clásico. E xa non falemos das pelis de finais dos 50 feitas producidas por Alemania, que, bueno, basándose nos típicos relatos estes de Karl May, ambientados na fronteira entre Estados Unidos e Canadá,
claro, que se acomodaban máis, claro, os escenarios de Alemania. O cal, xa se facía western de Europa de antes. No, por eso quero decir que, por unha parte, sí que innova, porque crea algo así novo, pero realmente se están facendo un montón de cousas. E incluso no que lembro da investigación así que fixen por encima, era un western feito polos nazis nos anos 30. Era algo así como Kaiser de California. Entón, xa... Me sona, sí. Peliculón. Sí, peliculón. Es interesante. Así que fixetes unha investigación. Bueno, a investigación foi ler unha página aí de Wikipedia, daré para baixo. E le preguntou en Yahoo Preguntas e o que lle dixeron. Bueno, canto ao xénero, adoita pasar, ¿no? Este rollo, xa lo decía, vou aportar aquí un dato ultraculto, Henri Focillón xa decía que os estilos, os xéneros, todos pasan por un proceso, ¿no? O primeiro como de investigación, experimentación, despois consolidación, e digamos que ao final de todo xa é como salir cousas como churros e se deturpa todo, ¿no? É o que está pasando un pouco tamén agora mesmo nos nosos días pasa un pouco eso co CGI, co cine digital, ¿no? Con todos esos rollos. Que se fai tanta película na que prima eso que todo o demais non se ten en conta. Pois co western clásico pasou un pouco eso. A Dilixencia e todas estas primeiras películas son obras maestras, pero despois vaise como perdendo un pouco Ainda que Ford é Ford, ¿no? O de Liberty Balance. Pois aí xa é mesmo un pouco consciente deste declive, ¿no? Os actores xa son un pouco máis decadentes eles tamén. Pero aí xa troncamos con outro xénero que tamén empeza a partir de finais dos 50, 60, que é o western crepuscular. Sí, aí entra Peckinpah. Sí, pero bueno, Peckinpah e outros. Nos que non é solamente a cuestión da violencia, pero sí un rollo máis reflexivo, máis a parte máis temática do fin dunha época e o comezo doutra, neste caso a fin do Salvase Oeste e o comezo pois da chegada do mundo moderno do século XX. Pasa un pouco mesmo cos superheróis, que agora se volven todos tamén moi reflexivos. Que antes eran xente en mallas dando leches por aí. E moi oscuros, e non había. Finín, doume conta de que sempre dis, temos un gurucho de... Porque temos un monogurrucho que non ten máis das escoitas. Entonces, escoitade o temático sobre Peckinpah. É moi guai, é moi divertido. É moi divertido. E non sei, para ir dándolle un pouco paso adiante a este último tronco, podes mencionar así algunha influencia do western posterior ao spaghetti western? Pero o propio Peckinpah algo influenciado ten que estar do spaghetti western, que non se xa moito, non? Sí, eu creo que sí. É dicir, Peckinpah xa facía westerns antes do spaghetti western. De feito, as súas primeiras obras son western, non? De feito, unha das mejores, quizás a primeiro entre comillas, ¿no? O de traducción en castellano si colea, pero era Ride the High Country, ¿no? De Randolph Scott e Joan McCrea. Que esa é un western crepuscular, xa. Bueno, pero de Peckinpah temos un gurrucho, así que non vamos a falar del. Vale, que máis? Tamén vexo influencia posterior que fixo o spaghetti western no cine, sin ser western, que é esa cuestión de darlle como esta suciedade, rudeza e humor para facer como máis real películas de ambiente histórico. Por exemplo, me lembro dos Tres Mosqueteiros que se fixeron nos anos 70 con... non vou acordar do actor agora. Era como máis encarnizado todo, Richard Chamberlain e o chavalito este que fai de D'Artagnan non me vou acordar. E que tiñan estes duelos de espadas, pero que combinaban as espadas coas hostias e as patadas e o xogo sucio, co cal, sabes, comparado coas pelis de espada chins do cine clásico dos anos 40 e 50, estas collen este rollito de estilo moi spaghetti western, creo eu. Tarantino tamén é un devedor absoluto. As películas Mad Max e o cine posapocalíptico posterior. 1970, el rescate en Nueva York, incluso sale Lee Van Cleef. E o propio Clint Eastwood fixo Sin Perdón, que, oye, un pouco tamén... E nos 70 xa o propio Eastwood fixo, o sea, por lo menos actuou en Inferno de Cobardes, xa fixo esta de o Fora da Lei, o sea, Joseph o Fora da Lei, que é unha das mellores pelis del, para mí. Sí. Cometeron 2 erros. Esa non é nada de... Esa non é tan boa. Está ben, pero... Como que esa é máis tradicional, quizás. A min gustoume moito. É dicir, que de alguma maneira cambiou, ¿no?
a percepción do western incluso en Hollywood e en demais países a partir do spaghetti western. Bueno, e xa que estamos, para rematar este bloco, vamos a decir, porque non temos máis tempo, aquí non fala nadie máis. Vamos a decir unhas recomendacións en canto a obras que teñen algo que ver co spaghetti western ou que beben do spaghetti western ou o que sexa. De cine, de cómic, de xogos de mesa, do que vos dé a gana. Non ten que ser unha película. Tamén podemos recomendar spaghetti western, verdade? Que? Que tamén podemos recomendar spaghetti western. Tamén, pero é moi socio para ser eso. Pero bueno, tío, como queiras. Digo porque a veces falas de spaghetti western, falas das pelis de Leone, parece que non existe nada máis, que o resto que é todo purrela, e eu estou moi en desacordo con iso. Pois veña, fai as túas recomendacións. Podes facer máis de unha, se queres. Comezo eu, entón? Fran. Comezo eu, digo. Sí. Non escoito. A ver, me escoitades agora? Sí, ahora sí. Ben, a ver, as miñas recomendacións. A película que mencionei antes de Damiano Damiani, protagonizada por Jean-Marie Volonté, El Chuncho, quién sabe. Despois de Sergio Corbucci, tanto El Mercenario como Vamos a matar compañeros. Son, aparte, entretenidísimas, son moi boas, xa vos digo. E logo do outro Sergio, de Sergio Solima, pois recomendaría Fache a Fache, a que tamén sale María Volonté con Tomás Milian. Así que a triloxía do Coitelo, ¿no? De Cuchillo. As de Coitelo tamén, as de Corre, Cuchillo, Corre. No, ainda hai bastantes spaghetti western recuperables. Kioma, a que mencionaste antes, Filín. No, pero Filín, ahora toca ya Filín, e como Fran dixo tantas que son todas películas, ti non pode recomendar unha película. Non podo recomendar películas? Non podes. Fastidiei. Entón non sei que podo recomendar. Bueno, se me ocurre un cómic de un tal Herman, pode ser? Que ten algo que ver co spaghetti western, que é este de... E que xa recomendaches no podcast de Mad Max, ¿no? Sí, como se chama? Jeremías. Pero aparte de películas non sei que podo recomendar. Iba a recomendar Keoma, pero bueno, xa recomendaste ti. No, películas no. Pero fala un pouco de Jeremías. De Jeremías empeza como unha situación post-apocalíptica e a ambientación é tal cual. É dicir, hai xente con pistola, con armas. Eu creo que ao revés. Ti cando lees o primeiro cómic casi non parece unha ambientación post-apocalíptica. Sabe, na primeira página que hubo unha catástrofe, non? Pero xa está. Non lees a primeira página, parece un western. Non parece... En ningún momento parece un... Porque de repente sale unha bicicleta. Vale, son bicicletas, pero hai carros, hai cabalos, hai deserto, hai... Pero moi pouco. Bueno, moi pouco. No sé. Parece máis un western que un... Por iso che deixo pasar esta como recomendación. Algo máis? Pois non. Estás poñendo cara como de que non teño ni idea. Pois eu vou recomendar unha serie que cando escoites toca maño se escoita, porque é o técnico, pero pasa de todo. Unha serie que sale o actor este de... Como se chama? Posesión Infernal, ¿no? O da triloxía esta. Bruce Campbell. Que se chama Briscoe County Jr., que era un cazarrecompensas, unha serie de humor, ¿no? Pero tamén tiña ese toque así un pouco de spaghetti western. Sí, recorda vagamente. Ten toques tamén a series estas de Hércules e de Sena, pero no oeste. É da mesma época. Efectivamente, é da mesma época. Pensei que ibas a recomendar Firefly. Espera, tío, que ainda non acabei. Claro, iba a recomendar agora dúas series. Vale. Unha, pois xa que dixeches, Firefly, que é unha serie do espacio, pero que ten moito de western, porque van a moitos planetas que están a medio de desenvolver, entón, pois hai vaqueiros, hai tiroteos, e van con revólveres e todo este rollo. E a cabalo, non? É unha mezcla de ciencia ficción e western. Parecido a Cowboy Bebop nese sentido. Pero, bueno, Cowboy Bebop western non, pero bueno. Da igual, ten un aire con Cowboy Bebop que é un anime dos anos 90. E a outra que iba a recomendar, que se me está esquecendo por momentos, era outra serie. Cal pode ser? Non, Brisco. Un xogo de mesa, perdón. Iba a recomendar un xogo de mesa
que é un que se chama o Bank. Un xogo que se chama Bank. Bank. B-A-N-G. B-A-N-G. Un xogo de cartas pois que tes que matar os demais da mesa. Xa está, non digo nada máis. Moi ben. Algo máis que decir? Algo mencionamos a Galicia, así brevemente, brevísimamente? Despois da canción. Pois rematamos este bloco e imos con este tema, xa que o mencionou Fran, vamos a meter unha canción de Morricone dunha das recomendacións de Fran e seguimos co derradeiro tema para rematar o burrucho. Adiante. Sí. E estábamos a escoitar a banda sonora dunha película, dun spaghetti western que recomendou Francisco antes, que non é outro que O Mercenario, El Mercenario. E quero falar un pouco deste tema, porque a mí pareceme, bueno, sendo Morricone un dos mellores compositores de todos os tempos, todas as cancións son boas, pero este tema a min gustame especialmente. E como utiliza Tarantino en Cada Finín, que está dicindo que no ca cabeza. Como utiliza Tarantino en Kill Bill volumen 2, penso que utiliza moito mellor que o propio Corbucci, que é a película do Mercenario de Corbucci, na súa, no duelo final, que comparado cos duelos finales de Leone, o de Corbucci é como moi descafino. Porque Corbucci era como o irmán feo, o irmán pequeno, feo de él, de Leone, de feito, antes de que estrenara Leone a súa primeira peli, o sea, por unha mancha de dólares, este Corbucci tiña unha xa, casi ao mesmo tempo iba a estrenar, e por algún tema de producción se retrasou, e digamos que a fama máis gorda colleu León. Bueno, aparte de que Corbucci é un pouco máis tosco, para min. E de todos estos, do descafeinado... E, bueno, decir tamén desta música que para mí é unha especie de bolero de Ravel, porque ten ese ritmillo igual, Anxo, esa caixa levando o ritmo, e van se engadindo cada vez máis e máis instrumentos, se vai crecendo, que fai deste tema un tema moi poderoso. Dicindo a palabra poderoso, marcando para un guiño aí a uns compañeiros. Vale, en fin, que toca agora? Non sei se estaba dicindo algo Francisco, ¿no? Non decías nada. Plan? Sí, se me escoita. Sí, claro.
Vale, es un pequeno matiz. Como que descafeinado ese duelo? O puntazo do disparo que vai susto na flor que ten na solapa e da que sae o sangue, eu creo que o teñen utilizado incluso no cine oriental posterior. O tipo vestido de payaso. Ese é o No, puntazo. tipo tío payaso non. Eu estou no. falando do... Sí, Non sí. se chama o actor, hostias. Jack Palance, pode ser. Jack Sí, Palance. Cando Sí, yo- Anonymous. É dicir, parece que non lle acertou, se sorrí, e logo da flor branca que ten na lapela do traxe, pois brota o sangue. Eu creo que ese elemento o teñen utilizado incluso en algunha peli oriental dos anos 70 e 80, o de John Woo. Efectivamente. Perdemos un pouco, Que pero ese duelo, que non é descafeinado para nada. evidentemente, porque se utiliza nas pelis orientais, eso xa é un recurso, vamos, incomparable. Veña, que estábamos a falar, Fini? Estamos a falar que Que non damos a arrancar. estamos no último bloco e temos que ir rematando porque xa o público se nos está indo. Baixamos de X ointes a X-3 ointes. Sí, xa non, nin hai comentarios ni nada. E simplemente imos mencionar brevísimamente un pouco a Galicia, que pinta Galicia no western, ou xente galega facendo western. O que pinta No. o western en Galicia. O que pintaría un western en Galicia, ¿no? Hai vacas. E a mí se... Hai vacas, Non hai vaqueiros, pero hai gandeiros. non hai gandeiros. Bueno, primeira figura, John Balan. John Balan, que ademais é por aquí cerca, ¿no? ¿No? De Marín. Eu ainda Sí. recordo de pequeno entrando nun bar, quieto todo o mundo, como un pouco recordando o tipo do tricornio. Isto é un atraco, vamos arriba. Así berrando, ya. Bastante. Pero espera, fin, quen te oia pensará que John Balan era un atracador de bares. No, pero entraba así, no bar así, como abrindo a porta, esa doble porta que non existía, pero él Vale, abría. pero que era él? Era creo que colaborou, fixo algo no cine, posiblemente. Pero Non o tengo moi claro. Era un artista fulano. un Menos mal, artista Fran. popular, pode ser. Como? Artista popular. Sí, vamos a chamar de artista popular. Igual que o mellor en Cangas temos o Cecilio Rial, que era poeta. Pois algo parecido, un artista. Escoitase un pouco mal, pero sí, era un home que iba por os bares como Sí, facía facendo un espectáculo. un numeriño, o sea, tocaba coa man, tocaba na porta, tocaba Eu recordo de pequeno nunhas festas do 25 de xullo en Hermelo e o tipo subiu o escenario e fixo o seu numerito cunha porta e todo. Que, bueno, ele utilizaba a porta para facer a percusión, por así decirlo. E a trompeta facía coa boca, entón facía o iba tretando aí e montaba a banda sonora da película do Oeste. Sí, era un imitador de westerns, ¿no? Entón, onde saquei boa idea de que el traballou no cine, así como un extra ou algo así? Pola pinta, eu que sei. Pode ser. Ou o mellor era gustaba tanto que se meteu na historia, ¿no? A él le gustaría, pero non teño moi claro que se chegase a meter, de verdade. O que sí que traballou no cinema é outro galego, que pode ser o avó De Charlie. de Charlie Sheen, un dos mellores actores do panorama hollywoodiense, Sí. da gran serie Dous homes e medio. Entón foi o patriarca da familia Estevez, que sí, casi que currou de extra, figurante ou de algo, ¿no? Efectivamente. Aquí en España. En España, pero despois marchou Marchou para lá. Non sei se iba a currar en Hollywood de verdad ou non. O que sí currou tamén que é Frank Braña, que que non, inda que non era galego, creo, era asturiano, corrígeme, ¿no? Asturiano, sí. Asturiano, pero que era un personaxe super carismático dos secundarios ou dos terciarios, ¿no? De feito, sale nesta trilogía, polo menos unha ou dúas veces, ¿no? E eu non me quito da cabeza esa escena en Cannes de Perros Callejeros, versión original, ¿no? Cortando aí un pouco o pito al torete de Frank Braña. Vale. Non sei que non me acordo desa escena en concreto. Algo máis que decir sobre Frank Braña, sobre Galicia, Western, Francisco, se te ocurre? Bueno, o que sí era galego é Eduardo Fajardo, e que non sei se vos sona, ten feito cine clásico español, pero xa nos últimos tempos facía o típico era o papel de malo de Spaghetti Westerns, por exemplo, era o malo de Django. De general mexicano. Sí, de general mexicano ou de terrateniente, sobre todo. E que, por certo, que ten 93 anos e ainda vivo, señor. E, se non me equivoco, era a zona das Rías Baixas, non estou moi seguro agora.
Das Rías Baixas da zona de Vila García. Por aí. Bueno, De Meis. Por lo que ves, son de Meis, nunha búsqueda rápida. como? De Meis. De Meis. Bueno, sí, cerca de Vila García. O Mosteiro, non? Era de Meis, o equipo este de terceira, o Mosteiro, cando miraba fútbol de terceira na galega. Vale, teatro. Os señores de Chévere. Sí, Río Bravo. Un dos grupos máis famosos, non? Así, máis famosos, vaya palabra. Máis coñecidos en Galicia, con máis seguidores. E debe un pouco a súa fama a esta obra de teatro que fixeron Río Bravo, que é como unha parodia da película, que xa sacaron nos anos 90. Sí, ahora teñen un remake, un revival. É o segundo reboot que fixeron de Río Bravo. E é así en plan comedia. Sí, é un musical, ademais, tamén, porque cantan, fan varias pezas cantando. Sí. Son pezas orixinais tamén, non? Creo. Aparte, creo que un dos que compoñía as cancións foi Narf, o músico este que morreu agora fai pouco. Ah, sí, efectivamente. Porque polo menos na última eu estive nunha representación que fixeron en Santiago este verán e ao final de todo foi un plan homenaxe a Narf pola composición dos temas. É certo que foi Narf. E nada, teño o mellor recordo de cando os mirei de pequeno nos 90 que destas últimas veces, pero bueno, siguen estando bastante ben. Outra cousa de western aquí galego? Fin, Bran? No, o problema é que non hai. Había alguna curta ou alguna obra de teatro que nos comentaban que aparecía un vaquero en pelotas montando un cabalo, pero... Home, no seu momento, nos comezos da televisión de Galicia, os westerns en galego foron unha sorpresa para a xente, en plan de, hostia, os vaqueros falando en galego, guau! O sea, a propia doblaxe de westerns foi un fito no seu momento. Un Wayne sabe galego. Efectivamente. Sí, algo parecido pasou con Shin-Chan, ¿no? O con Son Goku, decir que nos achegaban algo que non estamos demasiado acostumbrados a ver en galego. Nos 80. Son Goku e Shin-Chan, macho. Eso levaba gallega 30 anos. Bueno, xa que non se nos ocurre nada máis, non sei se vos ocurre algo máis, vamos a facer a nosa típica proposta de serie / película / o que queiras, argumento dun western, non exactamente un western, pero sí un western galego. E fin, como é o guionista, o que fixo todo, pasando de todos os demais, pois vas a contarnos ti un pouco de que vai este western galego, onde está ambientado, quen son os protagonistas. Mais ou menos, porque foi algo parecido a esta escrita automática vanguardista. Sí, vamos. Entón, Vanguardista, guau! Hai que situalo que se nin é a hostia, cuidado. A finales do 19, principios do 20, son un par de irmáns, polo menos se supón que son irmáns. Un se chama Manuel, e outro chamase Manuel Nolo. Un é bo e outro é feo. Un malo. Un é recto, quere facer todo polo libro, e outro non, outro torto. Pillado. Efectivamente. Entón, digamos que para situarnos un pouco e coa excusa da guerra, están servindo no exército en Cuba, compañero, ainda cando Cuba era parte do Imperio Español, e de feito son soldados, están ali, e este Nolo é un pouco máis pillo, entón busca escapar das guardias, irse un pouco as mulleres, beber, pasaba ben, e recibe un sopro por parte dos portugueses de que se está atopando ouro na zona da Limia, a zona de Raya, non? En Portugal. A Raya Seca. Sur de Ourense, non. Polo Couto Misto. Couto Misto. Sí, unha zona moi guai para ambientar, non? Porque é un monte medio estepa, hai vacas. Sí, hai vidas así medio soltas por ali. Non hai tanta densidade, non? Entón, para os produtores non fai falta. No, aparte, o Couto Misto, como é terra do seu momento, era terra de ninguén, nin era España, nin era Portugal. Efectivamente. Entón, o tipo Nolo descubre que hai ouro, entón deserta, antes do desastre, deserta, e claro, aquí en España van a coller, porque é un desertor, ten que ser xulgado, efectivamente, e o seu irmán, cando se produce a guerra, ten feridas, teñen que evacualo, volve a España, en Vigo, traballa, en Vigo non, perdón, el de Moaña, traballa en Moaña, pero busca un pouco de cholla, non atopa, non se atopa. Mira de arriba. Non se atopa, e ao mesmo tempo ten como unha necesidade interna que está aí como proendo, non? Teño que topar ao meu irmán Nolo,
porque por unha parte é o meu irmán e por outra parte fixo un desertor. Un desertor, cometeu un delito e el é un tipo recto. Entón vai na procura del, despois de escoitar outro rumor de que se está buscando a este desertor, que é un bandoleiro, un foraxido na zona para ali, busca un chollo, Manuel, estamos falando do bo, traballa nunha granxa. Como te enrollas, Fini? Me enrollo, entón produtores facel de western. Isto é para que vos vayades ambientando. Hai un malvado policía, Frijol, claro, que quería recompensa de Nolo, porque é unha recompensa bastante potente, e aí o vai. E non desveles máis, non? Non decimos moito máis. Porque temos un trailer que estivemos aí editando durante longas horas turnas. Iba a decir algo como segundos, pero todo é... milésimas. Longas milésimas, justamente. E vámoslo presentar como se yo estuviésemos presentando os produtores da TVG. A ver... E será o último que fagamos neste podcast, non? Sí, despois xa nos despedimos. Nin nos despedimos. Nos despedimos. Dámonos os biquiños de despedida, porque senón vamos un pouco tristes para casa. Vale. Así que nada, vamos a escoitar o trailer guionizado por o señor Serafín e o resto fixen eu todo. Eu todo. Bueno, foi o primeiro guión, depois hubo máis cortes e cortes. No, eu cortei o que non valía para nada. Veña, adiante o trailer. Nunha granxa da Baixa Limia. Pai focos, tendes que pagar se queredes ter protección. Haiche moito bandido nestes montes. Pero, señor, a granxa non dá para máis. Como as das augas, os meus porquiños están a morrer. Non podo pagarlle, señor. Te voi meter unha hostia, paleto gallego. Esta é a nosa vida. Non podedes quitarnos o que é noso. Segundo o Código Penal da Constitución Vicente, non tendes competencia administrativa. Incendiade todo e collede a rapaza! Tranquilo, atopareina. Pouco despois, o malvado Frijol tiña unha reunión. Meus queridos irmáns, este trimestre xa levamos recadados o equivalente a 2 kilos de ouro. E sí, Alberte, xa fixemos correr o rumor de que ese tal Nolo está morto. A recompensa será para ti só. Ves que ben levamos os negocios? Pareceme ben. Non podo guardar máis. A capturar ao desertor. Tota cuesto non importa tanto se non amola coa nosa empresa mineira, señor Frijol. Sabe vostede, o cianuro é un químico moi caro. Hai que rentabilizalo ata o derradeiro pataco. Eses foraxidos son un problema. Pronto daremos con eles. ¡Hija! ¡O tinenoso, pa! Tirade as armas e alunzade-vos do tren. Mírate por onde, o meu irmán maior. Achégate, proba este whisky. Sabes que non estou aquí para beber, irmán. Tens unha débeda que pagar. De que me estás a falar? Eu só teño unha lei, a miña liberdade. A República da Liberdade da Raya con Portugal. E así seguirei, ata onde me leve o meu mulo. Ata ali onde non cheguen nin as estradas nin o maldito tren. Fóase! Ata ali onde non chegue o vosso progreso. Mentres teñe bancos que roubar o vosso ouro e vos corrompe. Opa, foda-se! Chegamos homens de Frijol! Parece que só quedamos os tres. A legalidade triunfará. Un irmán desertor e un policía sedicioso. Aquí remata a miña busca. Cuba, 1897. Flashback. Manuel, ven a respetar as mulleres! ¡Mojitos!
Temos unha obriga que cumprir. Este país deu-nos todo. Como non podía ser menos, o aburrido patrioteiro quere voltar ao cuartel. Merda de país, merda de xente, fóase. Sabes que din os meus colegas portugueses? Atoparon ouro preto de Cena Nova. Por iso celebramos, voltamos a casa. Sí, pa casa, pa. Iso sería un crimen de acordo coa legislación constitucional. Ten cuidado, irmán. Presente. Como creches comigo, pa? Flashback. Vostede é xornalista. Non sabería onde atopar o meu irmán, En efecto, sí que podo axudar. Resulta extraño que con tantos ourisanos que chegaban amigo para traballar, o teu irmán non marchara para a Ría Seca. Ademais, vouche dicir unha cousa. Dice que da capitanía xa saíron varios cans de presa tras unha recompensa de 5.000 pesetas. Ofrecen agua na súa cabeza. O máis perigoso é un pitalgo da Coruña, un tal Frijol. En o presente. Pois nada, que acabou ese noso. Olle os cartos e a ría. Pois este era o trailer que fixemos da serie Colle os cartos e a ría. Isto é aquí un berro, non sei... Fran, mercarías a serie ou... No, eu buscaría o torrent e a descargaría gratis. Como? Que eu buscaría o torrent e a descargaría gratis, eu non a mercaría. Pero vería. A verdade é que é un pouco batiburrillo, eu non me enterei moito de nada de que pasaba aí. Pero bueno, a música non estaba mal, non? Bueno, ímonos despedir aquí xa despois deste chascarillo que facemos sempre con este trailer. E hasta aquí o noso programa de aniversario de Gurrucho de Podcast. Decimos chao porque marchamos e emplazamosvos para o noso próximo podcast que vai a ser de Star Wars, de A Guerra das Galaxias, despois de que saia a película nova, o episodio 8º, non sei cal. Que ibas a decir, Fran? Si nos paga algo Disney por facelo, por lo menos. Como? Que si nos paga Disney algo por facelo. No somos uns amantes de Star Wars, ou non? Creo que vai haber polémica nese podcast. Bueno, pois despedímonos sin máis dilación. Ata a próxima. Chao. Veña, E mirámonos. Aquí remata Gurrucho de Podcast.